Empanada de millo, madre mía, vaya día fermoso teñen aí en Mos por diante. E iso que venres 13, que dicíamos antes, para moitas persoas un día de non embarcarse en demasiadas aventuras como unha boda. Por exemplo, en Galicia hai xente que é escéptica, pero temos unha longa tradición en ritos, en lendas, en superstición deste tipo. Galicia é unha terra chea de maxia. Crenzas, supersticións e rituais enchen a nosa cultura, escorrentan o mal e curan todo tipo de doenzas. 100 anos atrás, as curandeiras atendían os problemas de saúde da poboación, que a duras penas podía acceder á medicina. Aquí teníamos en la parroquia uno en San Mamés, que era muy famoso, venía mucha gente de muchos sitios. Y yo recuerdo también que cuando tenías un niño pequeño y lloraba mucho, que no había forma de calmarlo, a veces decían que le habían echado un mal de ojo y que había que coger un vaso, echarle sal y hacerle la señal de la cruz en la frente. Os rituais facíanse con auga e pedras ou ervas, e ante a necesidade de buscar un porqué, moitas das dores vinculábanas co mal de ollo ou co máis alá. O asombramento, o aire ou as sombras eran o que hoxe chamaríamos apatía ou falta de apetito. Curábanse co fío dun coitelo ou bañándose en auga de fontes milagreiras. Os nosos antepasados tiñan claro que máis vale previr que curar, polo que as supersticións tamén alertaban do mal. Que se non ven o cuco, que ven a fin do mundo. A miña abuela sempre decía o mesmo, que había que poñer un moucho na porta para espantar os meigallos. E non só no ámbito privado, tamén estaban presentes en romarías e celebracións. Ao Corpiño de Lalín ou á Santa Marta de Ribarteme, innumeráveis fiéis acudían e acoden para sanar os seus males. Pero desta Galicia de crenzas milenarias cada vez queda menos. Saberes ancestrais que algunha vez velaron pola nosa saúde. E que xa se sabe, un pode crer ou non, pero a velas, haylas. Unha menos 10, por eso hai quen di, bueno, pues por si acaso, non sei se imos creer, non? Que tal, Massimino, como estás? Un día máis aquí, moi aquí ben, con este set místico que nos montou produción. Ti eres dos que crees en meigas, que dis a velas ailas, que non? Bueno, eu nin creo nin descreo, máis ou menos. Ti estás aí depende, non? Pero sí, nas leyendas que hai creo, porque durante moito tempo pois desarrolláronse temas que ao mellor non eran reales, pero que sí, a xente cría neles. A xente cría neles. Como eran os milagres, as romerías, todas estas cousas que se ofrecían a santos e que curaban realmente. Porque dicimos, non, iso non cura. A nosa enfermedade non só é o corpo, sino que é a mente que consigue curar moitísimas enfermedades. Entón, toda esta xente que se titulaban de bruxos ou de curandeiros, pois tiñan unha relación moi forte co paciente. Entón, bueno, pois botaban ao mellor unha hora falando co paciente e daban uns consellos que mentalmente pois quedaban como tranquilos, unha parte ¿no? curado. Entón, claro, cando ti vas a un médico, che receta e non che di nada, pero cando che empeza a decir, no, isto non é nada, pois sales dali e doiche menos. Claro. Totalmente. Agora falaremos das enfermidades, Massimino, pero, por exemplo, chámame a atención antes que os animais estaban moi como no punto de mira, ás veces, de malos augurios. Por exemplo, nos povos cos cans, non? Cando empezaban a ladrar. Os cans maullaban. Entón, esos dicían que ventaban a morte de algún veciño ou de algunha persona cercana. Entón, cando os cans maullaban, non era un bo síntoma. Podía ser ou non podía ser, pero dice, vai morrer alguén aquí no pobo que están os cans maullando aí e tal. Pois, normalmente eso existía. E logo, Massimino, coas embarazadas. Porque isto de que, por exemplo, as embarazadas non podían ir os tanatorios, por exemplo, por que era? Porque podían coller, non sei se era o asombramento ou algo así, había un dito que as embarazadas pois non podían ir ao tanatorio. Como que o feto cheiraba aire de morto, algo así. Claro, entonces podía coller algo, bueno, era unha leyenda que ao mellor pois nin era boa nin mala, pero tampouco podían limpiar o pulpo, nin comer pulpo durante o embarazo, porque podía salir o neno con manchas rojas despois na pel, o sea que todas estas cousas estaban aí e eu oías. E o de levar amuletos, Massimino, ti levaches algunha vez? Non sei, mira, por exemplo, allos que temos aquí. Este é un escapulario que levaba moitísima xente, antes todo o mundo levaba, isto está moi revoltos porque sabe Dios as voltas que deron. Levaban un escapulario, levaban ao mellor un cordón que poñían a cintura, había un montón de amuletos que se levaban antes, que era para dispersar pois esos malos espíritus, os sallos,
O allo todavía sigue sendo hoxe un amuleto. Ti levaches algunha vez un dentiño de allo por as moscas? Eu do allo, bueno, o do allo sí me gusta, pero pa comida, pa comida. Pode máis. Pero bueno, eu entrei en moitos vehículos ou coches que había un dente de allo. Que o levaban, non? Incluso atado por algo, o sea que a xente... Por se as moscas non igual, pois o levaba, non? Por si acaso. Por se acaso, mellor non vamos poñer aí o tentemos... dente de allo porque me pasaron dúas cousas e cando a un tío lle pasaba un accidente e lle pasaba o segundo, pois buscaba a forma de dizer, no, aquí eu estou embruxado. Como de protexerse. Claro, hai que protexerse. E logo o tema que antes xa deslizabas, Maximino, que é moi importante, o tema dos curandeiros, non? Porque claro, antes, como non había tanta información sobre as enfermidades, ás veces se lle puñan nomes raros, non? Por exemplo, do asombramento que dicías, cando se dicía que un rapaz tiña asombramento? Cando non comía, cando o rapaz non crecía, entonces normalmente un bebé que non crecía, no, áchetelo o asombramento, hai que sacarlo. Sempre había Hai que sacarlo. Hai que quitarlo o asombramento, sempre había unha persona que había que pasalo por debaixo dunha escaleira, había un montón de métodos, porque eu creo que cada curandeiro inventaba o seu método, non era universal, non era como agora poñamos a penicilina e curamos a infección, non. Había un montón de cousas que nun sitio tiñan que ir buscar auga na fonte, non se podía falar con nadie polo camiño, a traela, e logo despois lavar o rapaz, etc. Todas estas cousas eran originales. E, por exemplo, os aires que eran, cando se dicía de alguén que tiña os aires? Os aires había que quitarlos tamén, había outra forma de quitarlos. Os aires, a paletilla. A paletilla que era? A paletilla ainda todavía sigue existindo hoxe. Pois eu recordo que sentaban aí o paciente aí no suelo e ibanlle estirando as mans para arriba, puñenlles aquí arriba e ibanlle arreglando a paletilla. Eu sei que era o estómago decaído, que creo que é a paletilla, a enfermedade da paletilla, pero todos estes ritos eu os vin facer durante a miña niñez, e non despois da niñez, porque todavía hai ritos que ainda segue, non? Por exemplo, do corpiño, que a xente lle segue tendo hoxe en día moitísima devoción, non? Se o corpiño, se tes algún mal e te ofreces, hai que pasar, cando sai a procesión, hai que cruzar por debaixo da santa. Entón, con eso xa che queda curado unha parte do mal. Eu recordo o das verrugas. O das verrugas era unha cousa que había que ir á fonte o día de San Juan, ou víspera de San Juan, lavarse con esa agua e deixar o pano de secarse ali colgado na fonte. Non sei cal era o método, pero a algunha xente íbanse as verrugas. Pola Santa Isabel e polo San Juan íbanse as verrugas. Posiblemente, pois, as verrugas era unha cousa que pensaba, xa non a teño, non había. E pensabas que era por iso. E a pezoña que era, Maximino? A pezoña había certos animales que comunicaban ás persoas un aire de pezoña. Entón tamén había unha señora, eu conocina, era unha señora super inteligente, moi lista. Non era unha persona cualquera, eu teño estado a mellor media hora falando con ela e era moi inteligente. Entón quitábache o que é a pezoña, pero non só che quitaba mentalmente, sino que tamén che daba unhas ervas ou algo que lle puderas untar ou frotar para que eso desaparecera. Porque, claro, había moitos curandeiros que curaban con plantas, que non curaban con medicina natural, curaban todo con medicina natural. Pero aparte do que che podía informar esta señora ou esta xente, mentalmente tamén che daban algo, dicen, aí frótalle unha erviña destas. O sea, xogaban cas ervas e tamén como psicólogos, non? Un pouco co tema mental, non? De dar consolo, non? Toda esta xente que entendemos por bruxos, que non son bruxos, que é unha xente moito máis inteligente, curaban mentalmente, como pode ser hoxe un bo médico. Hoxe un bo médico non basta só que te pincha, che poña, ten que contarche algo que te convenza. Dar acougo, non? Por certo, Maximino, que temos unha chamada, unha espectadora do termómetro, 12:58 minutos do mediodía, creo que se chama Ofelia, que quere compartir algo con nos. Que tal, Ofelia? Moi bons días. Hola, estás aí, Ofelia? Xa está a bruxa traballando aí. Hola, Ofelia. Bueno, pois non é que me dicían que había como unha espectadora que quería compartir connosco
pois unha vivencia pois precisamente cun destes curandeiros da alma, non, Massimino? Es que ás veces é certo que imos ao médico e dixeches algo moi interesante, que sí, danos penicilina, danos medicina, pero unha vez que nos tranquiliza, non, como que un sae de aí máis, non? Como máis tranquilo. Eu volvo ao caso Hola. Ui, ai, Hola, ai, ai, que que susto tal? me deu, Ofelia, ai, ai, ai. Agora, de Apareceu por aí. verdade, Ves? non me fagades istos, compañeiros, aquí Hoxe é con estas 13. velas prendidas No e 13 falando de sempre hai cosas algunha paranormais. Un momento, Massimino. Ofelia? Sí, hola. Hola, Ofelia, xa estamos en comunicación. Bueno, que tal, Ofelia? Bos días, que dixéronme que querías Bo día. compartir connosco pois unha vivencia, non, que tiveches cun curandeiro ou curandeira. No, eso non foi ningún curandeiro, ni nada desto. Ah, pois que nos queres contar, Ai, Ofelia? Foi un pequeno ritual que me pasou. Miña sogra díxome, ben, tens que facer isto, porque xa che pasa así e tal. A mí saliron uns abañós e eu nunca na miña vida os tivera. Eu tiña 20 anos e eu E nunca onde os te tivera. saíron os E entón, abañóns, Ofelia? Bueno, salironme no sitio máis insólito do mundo. Salironme nas nalgas, Nas nalgas. Ai, sí. xa. Estaba pasando fatal, porque cando me metía na cama, madre mía, non sabía como iba a poñerme. E entón, bueno, eu pasaba malísimo, pero xa levaba unha temporada xa con eles. E ti chamaches a túa sogra para ver que che aconsellara... No, miña sogra díxome, mira, iso tens que facer un remedio que che seia moi ben e pásache. Bueno, son tonterías e tal e cual. Eu non fixen caso, pero é que eu estaba pasando tan mal e dixen, mira, non perdemos nada, vámoslo facer porque total mal non me fai se me fai ben, pois mellor. E lá fomos facer o ritual as dúas, eu ríame e ela dicía, face calada. Pero cal era o ritual? Que che dixo a túa sogra que ritual, fixeras decíame, para que desapareceran eses ya- abañóns nas nalgas? Había que ir a un marco dunha leira, Mm? e fomos ao cerquiña da casa, e había que frotar a zona na que tiña os abañós, e rezar un Padre Nuestro e decía así, había que decir, Marco, que partes os meus bés, sácame os abañós, ou das más, ou dos pés, onde os tiñas, vamos. O sea, é que estou procesando información. A ver, Maximino se está entendendo o mesmo campo. É dicir, Ofelia, a túa sogra díxoche que Sí. frotaras contra o marco dunha leira, O traseiro contra a pedra. o traseiro contra a pedra, Así mismo. mentres rezabas un Padre Nuestro. Ela rezaba E ti frotabas. eu frotaba, pero eu estaba con pantalón e todo, O sea que non tiñas que quitar as prendas "Ti para non te rozar. rías". Ela decíame, ti non te rías. E que con isto, Marco, que partes os meus bens, sacamos a baños das nalgas, con 3 Padre Nuestros e 3 Ave Marías. Entonces ela iba rezando Padre Nuestro, máis Ave María, e volvíamos a repetir 3 veces. E Ofelia, Eu fiquei que me desapareceron os abaños. desapareceron os abañós, Maximino, como te quedas? Sin nada, Bueno, porque sin ti nada fuches de nada. Mira, Ofelia, fuches convencida para a casa que xa che pasara. Entonces, cando chegaches á casa, pois, xa non te puñaches nerviosa, o corpo Eu non sei o empezou que a pasou. reaccionar, e dixo, isto non para que queremos, vamos con este papá. E marcharon eles solos. Eu Marcharon ríame. porque Eu colleron medo ríame, tamén. A xente tamén lle collía medo esas cousas. E alguén, en ese momento, alguén che viu, Ofelia, facendo esa operación aí, ou foi, non sei, fostes pola noite, alguén vos viu? Non nos veu ninguén. Ninguén aí, ai. Pois Eu oxalá. ríame porque, claro, causábame gracia. Pero mira, non perdín nada e, ao contrario, pois salí satisfactoria porque pasaron os abañós. Bueno, o das verrugas era unha cousa parecida. Desaparecían as verrugas indo a Santa Isabel ou un sitio desos, era unha cousa moi parecida. Sí, totalmente.
ao día seguinte non tiñan as verrugas, ou Bueno, ibanse descompoñendo. Eu digo A ver, Ofelia, douchas grazas sempre hai por que poñer algo de sempre hai que algo sempre hai. Algo sempre hai, por iso non perdemos nada. Pois que anécdota máis Exacto, simpática, Ofelia, moitas grazas por chamar o termómetro, compartila con nos, comándoche un biquiño moi grande, grazas por chamarnos. Un bico a vos tamén, e bo día. Bo día, bueno, Maximino, grazas a ti tamén, como sempre, cada semana, como sempre, por vir a iluminarnos coa túa sabiduría, querido. Estamos aquí para falar destes temiñas que tampouco non son nin agradables nin desagradables. Pois é, Isto son é a tema- realidade a pura vida da vida. mesma, a vida Se vos mesma. fijades, hai un tema que quería deixar claro. Pero rapidiño, Donde hai porque- unha capilla Sí. no medio dun monte, sempre hai unha fontiña ao lado que ten unhas aguas que curaban algo. Isto era unha creencia nosa e funcionaba, porque calquer capela desas que está polo medio do monte, hai unha fonte ali. E porque era a fonte? A fonte era onde iban a lavar para quitar os E a males. xente cría nesos milagros. Maximino, que temos que nos a publicidade e ademais, ollo, atención cunha última hora, bastante inquietante que nos vai levar a Ferrol e que ten que ver cun rapto. Non lles digo máis, 1 e 4 minutos, publicidade, estades vendo aí, dispositivo policial, última hora. A volta, contámosles máis detalles. Ata agora.